Imos coa información deportiva. Malos resultados para Noia e Boiro na terceira Real Federación. Os noieses caeron pola mínima ante o Viveiro e os boirenses non pasaron do empate a ceros ante o Valladares, polo que siguen aínda na zona quente da táboa. O Noia selou no anterior encontrou a súa permanencia virtual na terceira Real Federación. Aínda que coa barreira dos 40 puntos xa superada, os de Iván Carril non querían levantar o pé do acelerador para seguir puntuando o máximo posible. Non puideron facelo este sábado na casa ante o Viveiro. Os seus rivais chegaban ao encontro nunha situación máis complicada, só un punto por enriba do descenso. Xogábanse a vida e así o demostraron sobre o verde. A media hora conseguiron adiantarse cun gol de Joel Rodríguez. Ao fío do descanso, Hugo Losada conseguía poñer as táboas no marcador para ir a vestiarios coa moral alta. A volta do entretempo non puido ser peor para os de Iván Carril, que en menos de 10 minutos encaixaron 2 goles, un de Adrián Lombao e outro de Aldán en propia porta. Marcelo conseguiu recortar a distancia no 63 e aínda que asediando a área visitante, os noieses non deron empatado o partido. A derrota servelles aínda así para manter a sétima posición con 42 puntos. O seguinte encontro será este xoves santo ante o Atlético Arteixo no partido correspondente á xornada 19. Quen si foi capaz de puntuar foi o Club Deportivo Boiro, aínda que non deu pasado do empate a ceros. Xogaron a domicilio ante o Valladares, equipo na mesma situación que eles, 30 puntos e o borde do descenso a preferente. O encontro de vital importancia para ambos lados non satisfixo en ningún conxunto. Comezou o partido igualado, con varias ocasións para locais e visitantes. A mala nova para o Boiro non chegou en forma de gol rival, senón de lesión. Mario Prol retirouse a media hora de xogo, co que semella que será unha rotura de ligamento cruzado. Tanto no primeiro tempo como no segundo, ambos equipos gozaron de boas oportunidades para adiantarse, tendo Sila e Piñeiro as máis claras para o Boiro. Co pitido final certificouse un 0-0 co reparto de puntos que non deixa ninguén contento. A situación segue a ser a mesma para os de Tizón. Con 31 puntos ocupan a 13ª posición, unha distancia mínima co Atlético Arteixo, equipo que marca o descenso. O seguinte encontro será en Barraña este xoves santo ante o Silva.